Adóptase a máquina automática de recheo de pó de dobre cabeza para botella con parafuso de control de servomotor. A velocidade de recheo é alta. A máquina de comprobación do pesador rexeita automaticamente os produtos cheos de ultralixeiros e con sobrepeso. O cargador automático de tapas e a máquina de tapa de parafuso melloran a velocidade da máquina de tapa e cun sistema de tapado estable. A máquina de selado por indución fai que o produto teña un bo selado e unha mellor resistencia á humidade. A máquina automática de etiquetar o corpo de botellas garante a tensión constante da etiqueta, mellorando moito a precisión e estabilidade da etiquetaxe. A máquina de recollida de botellas pode acomodar un gran número de latas á vez, recolle automaticamente a botella da liña de envasado, aforrando custos laborais,